queixas, as limpezas das beirarrúas e estradas comenzan tarde. Incluso hai parroquias nas que en todo o ano non se limpa. Non é a primeira vez que traemos esta queixa ao pleno municipal, xa non sabemos se é por desorganización, por falta de previsión, por falta de planificación ou por deixadero. Por iso pedimos ao señor alcalde que faga todos os anos unha previsión das limpezas que hai que realizar e así facer unha planificación axeitada para acometer ditos traballos, os cales non soen variar dun ano para outro. Bueno, en Robo tomamos nota, pero eu creo que non se trata de desorganización, vostedes saben perfectamente, o que se trata é de utilizar os recursos do que dispón os concellos. Temos os recursos que temos e o ciclo vital da herba pois tamén é o que é, e todos os anos pois pasa eso. Dado que non hai conductor anual do trator, e eso non fomos o actual goberno quen amortizou a plaza, por tanto, creo que estamos usando os recursos que temos nos plazos que temos e, desde logo, se temos memoria, salvo cando houve o conductor, tampouco se fixo antes estes traballos. A herba medra entre xunio e setembro ou agosto e son case 600 km que hai que limpar e comprenderedes que nos pasa eso a todos os concellos, pero neste momento están 3 tratores traballando en ese tema e creo que non imos pior que outros anos no de limpiar, pero sí que a organización e se contrataron ao seu tempo e despois hai os recursos que hai.